Celebramos hoxe San Martiño de Tours, bispo. Nasceu na Hungría no século IV, era fillo de pais pagãos, depois se converteu ao cristianismo, mas primeiro tiña feito unha carreira militar, depois foi monge, padre e finalmente bispo. Fundou varios mosteiros, se dedicou á formación do clero e era moito próximo dos pobres. O texto bíblico que vamos comentar é Lucas capítulo 17, versículos de 7 a 10. Jesús conta unha parábola para mostrarnos como debemos servir a Deus. Ele diz que se un señor ten un servo, ese servo traballa no campo, cando voltar, o que fais o señor? Diz para o servo, senta aí que eu vou te servir, ou pelo contrario, diz, sérveme e depois você tamén poderá jantar. O señor ten que estar agradecido a ese servo porque faz ese traballo? Jesús diz que non. Nós debemos ser así, como ese servo, facer as coisas por que é noso deber, sen buscar recompensa. Esta parábola nos cuestiona sobre cual a motivación pela cual servimos a Deus na Igrexa a través de alguma pastoral, de algún movimento ou de cualquier servizo que a gente fizer. Há varias motivações. Nos vamos descobrir cual é a nosa. Conta unha historia que varias persoas estaban construindo unha catedral. Pasou alguén por aí e preguntou a un, o que você está facendo? Ele non sabía e respondeu, estou carregando pedras. Depois pregunta a outro e diz, que você está facendo aquí? Ele diz, estou traballando para gañar diñeiro para alimentar miña familia. Ya tiña unha motivación. Pregunta a un terceiro e ese terceiro diz, eu estou construindo unha catedral. Ele sabía o que estaba facendo, súa motivación era moito nobre. Aplicando esta historia á nosa vida, podemos afirmar que há varios motivos pelos quais nós traballamos na Igrexa e servimos a Deus. Un deles pode ser por obrigación, porque é noso deber, porque sentimos que pelo fato de sermos cristãos temos ese compromiso de facer algo na Igrexa para agradar a Deus. Mas a motivación é moito fraca, porque é simplesmente porque me sinto obrigado no deber de facer iso. Cando chegar algunha dificultade, facilmente eu vou desistir, porque miña motivación non é moito nobre, non é moito auténtica. Há outras persoas que traballan na Igrexa buscando un recoñecimento, unha recompensa. Tal vez non facemos iso dunha maneira consciente, porén inconscientemente pode acontecer que busquemos algunha gratificación cando servimos a Deus. De fato, já me encontrei con persoas que, pertencendo a unha pastoral, a un movimento, se sentían no direito de receber algún desconto cando seu fillo ou súa filla casaba ou batizaban a alguén da familia. Esa persoa tiña un interese económico, embora non fose moito manifesto, estaba no inconsciente. Ás veces tamén,
Cando traballamos na igrexa esperamos un recoñecimento, un elogio, unha palabra de gratidão. Non é que seja ruín esperar isto, mas creo que non é a atitude totalmente adecuada. Qual sería a atitude adecuada con a cual debemos servir na igrexa? Por gratidão, por amor a Deus. Deus já nos deu tudo, nos deu a vida, a familia, o traballo, a fé, a comunidade. Nós queremos corresponder a ese amor de Deus facendo algo por Ele, traballando por amor na igrexa. Hoxe se pregunte, se eu faço un servizo na igrexa, qual é miña motivación? Por obrigación? Busco algún recoñecimento? Ou faço iso gratuitamente e por amor a Deus? Seguramente a maioría de nós facemos por amor, mas é posible que en algún momento tamén teñamos caído nesa falla de facer as coisas só por obrigación ou por recoñecimento. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.